máis protagonistas, máis xente que... Vaya mañá, sempre o digo, pero hoxe, a verdad, falando de música, artistas, política, principiábamos o programa falando de política, co portavoz do Grupo Municipal Socialista en Santiago de Compostela, Sindo Guinarte, e, mira, comparten siglas, imos falar coa socialista responsable de varias áreas, entre elas comercio, turismo, obras no casco, que é Begoña Balado, no Concello de Arzúa. Begoña, bons días. Moi bons días, Ana. Benvida novamente, chégate un pouco máis o micro para que te escoitemos aí perfectamente. Como estás, Begoña? Pois moi ben, moitas gracias. Bueno, imos comenzar este tempo de charleta cunha cita que vai ter lugar xa esta fin de semana, o sábado. Este sábado. O sábado, unha proba BTT, estivemos na presentación e xa no día da presentación xa falábamos de que o nivel de inscripción será altísimo. Vamos, que se está formando unha ben grande con motivo do deporte, reclamo turístico, sí, no Concello de Arzúa, esta proba BTT. Como foi a idea de facela no Concello? A ver, en Arzúa, en base na nosa comarca, na nosa contorna, pois hai moita afinidade polo tema das bicis e sobre todo do deporte e sobre todo, bueno, pois tamén, pois, por suposto, polo tema do verde, por eso estamos, bueno, que estamos incitando a que Arzúa non sexa só Camiño de Santiago, que o é, estamos moi encantados de que o sexa, porque está sendo, bueno, pois, moita xente de Arzúa, é o principal motor da nosa economía, non? O Camiño de Santiago. Pero estamos intentando que Arzúa non sexa só o Camiño de Santiago e que sexa, bueno, pois destino verde, non? Que a xente... Porque o nome da BTT é Arzúa Destino Verde. Arzúa Destino Verde. Decidimos que sea así porque sabemos que, además, era un reclamo de moitísima xente que ama e que se dedica e que no seu tempo libre pois anda en bici, tanto sexa en carretera, pero tamén neste caso, pois polas... Sí, montaña, polos sendeiros. Montaña, polos sendeiros. Bueno, que percorrido terá, Begoña? Sae do propio casco e regresa ao casco? Sí, sae do campo da festa de Santa María, porque decidimos así porque é un espacio amplio. Sí. Non hai aglomeración, era imposible nunha BTT que se saia do casco urbano, porque sería... Cantos tomarán a saída, máis menos? Mira, estamos un pouco descolocados porque estamos levando, bueno, o certo é que se esperaba xa que fora un éxito. Hai moita xente implicada, moitos colaboradores que decidiron colaborar con nós, ca Concellería de Turismo, o cal estamos inmensamente agradecidos porque temos exactamente 43 colaboradores, que é moi extraño que pase ahora mismo en calquera concello, porque, bueno... Involucrouse moitísima xente, empresas, hostelería, casas rurales, pazos. O día da BTT, ao final imos ter uns pinchos para todos, con produtos locales, e imos facer moitos sorteos, e moitos desos sorteos pois van ser días en casa rural, agasallos dos colaboradores, comidas en restaurantes nosos típicos de Arzúa, noites en hotel. Imos ter moitas sorpresas porque tamén lle queremos agradecer de algún xeito a toda a xente que está anotada. Cantos son, máis menos? Hai cifra, concelleira? É que estamos un pouco descolocados porque o certo é que non pensábamos que se nos salira tanto das mans, non é salirse das mans, que estamos moi encantados de que así sexa, pero a primeira, é toda unha sorpresa. Pois agora mesmo levamos casi 400. Os 400 temos que parar, porque xa non se pode máis. Mañá termina o prazo. E, bueno, estamos, pois eso, encantados de que así sexa, pero tamén nos colle un pouco por sorpresa, porque, desde logo, que non pensábamos que fora así, non? Isto é coñecer o Concello de Arzúa por dentro, máis alá do trazado que ten o descorrer do Camiño de Santiago, que o comentaba antes. Isto é un reclamo turístico, a área de turismo é a implicada neste tipo de iniciativa. O deporte que cada día está máis vivo para coñecer o Concello do lado, para vir incluso de fora de Galicia a participar nesta proba. Sí, é que hai moita xente anotada pois de fora de Galicia, por suposto de Galicia, pero non só xente da nosa comarca, senón que se interesou por esta BTT e por o noso Concello, para conocer o noso Concello, pois moita xente de fora de Galicia, non? Entonces eso, pois, día de festa, enchenos de orgullo, non? Que queran coñecer e que pasar un día con nós
no noso concello. Agora porque arrancará ás 9:30. 9:30 da mañá. O tema das inscripcións empeza ás 8:30, das Sí, dos dorsais, dos dorsais e da organización, e logo pues, rematará todo máis ou menos polas 2:30. O tema é que son hai dos trazados, un máis curto e outro máis longo. Imos prácticamente por todo o concello, o básico, imos polo camiño francés, imos hacia Plantiñobre, pola ruta das Corredoiras, que é unha ruta moi bonita, de corredoiras antiguas, aparte, baixamos pola Fonte Santa, imos hasta a área recreativa de Ribadiso Albergue de Peregrinos, bueno, que imos coñecer, pois, varios puntos, pois eso, de puntos turísticos do noso concello de relevancia turística. Por certo que o chiringuito de Ribadiso, tamén impulsado polo traballo de vostede, acaba de abrir aí pouco nesta campaña xa de primavera-verán. Inaugurouse, pois, nada, días os chicos que teñen a adjudicación pois teñan a intención de empezar antes, non? Porque en Semana Santa, pero como viña moi mal tempo, decidiron pois abrilo agora no Ponte de Maio, que tampouco fixo aí moi bo tempo, pero bueno, eu convido a todo o mundo que vaya ali, que se tome algo e que coma tranquilamente, porque además é un sitio emblemático do noso concello tamén, moi bonito, que en breve, bueno, pues esperemos que estamos con eso, coa Xunta, con turismo, a ver si somos capaces entre todos pues, de acondicionalo, de darlle un revulsivo, sí que precisa. Sí que precisa o río, precisa o entorno que leva moitos anos, o chiringuito, varias zonas, pois arranchámolas cunha subvención de turismo de Galicia, un convenio da Mancomunidade na que estou. Pero fai falta máis traballos. Fai falta moitos máis traballos para condicionar, porque, bueno, é un sitio emblemático, pois, eso do noso concello. Entonces, pois, eu convido aquí a todo o mundo que se achegue por ali, para pasar un día cos nenos, temos un pequeno parque, bueno, é un xeito de pasar un fin de semana ou unha tarde de verán. Sen dúbida. Tamén, falando de coñecer as entrañas do Concello de Arzúa, vanse poñer en marchas ou xa están rutas de sendeirismo? Imos poñer en marcha, que o imos anunciar agora en breve, vaise chamar, o proxecto chamase Arzúa Camiña. Arzúa Camiña. Por primeira vez, pois vais a levar a cabo este tipo de iniciativas. É un reclamo da xente, está de moda andar e camiñar, por eso se chama Arzúa Camiña. Ímolo presentar, bueno, estos días. Vale. Trátase dun programa de rutas, de 6 rutas, que se van a levar a cabo entre finales de maio e o mes de outubro. Non van a ser moi seguidas, porque ven o mes de agosto, ven o mes de xullo, pero sí que van ser rutas guiadas. Eso iba a decir. Polo noso técnico de turismo Santi. Vale, o sea, son rutas guiadas. Onde poderá formar parte pois, un cupo de xente, coñecer, non só camiñar, senón coñecer o que vai vendo. O que vai vendo. O paisaxe e o entorno, non? Van ser 6 rutas totalmente diferentes, polo embalse de Porto de Mouros, outra vai ser pola zona da Capela da Mota, bueno, por diferentes zonas do concello, van ser rutas totalmente diferentes, sempre guiadas. É unha iniciativa que nos parece moi interesante. Como se poderá participar? Inscribirse no concello, entendo? Sí, veciños e veciñas de Arzúa teñen prioridade? Non. Aberta a xente. Está aberta a xente, os veciños de Arzúa, que sabemos que les encanta camiñar. Sí. Son moi andaríns en Arzúa, é verdade. Sí, somos un pouco. Sí. Non eu tanto igual. Bueno, pero sí, é verdade que gusta. Pero bueno, sí, hai unha afición moi que está moi arraigada co tema de andar, de camiñar. A todo o mundo que queira coñecer Arzúa por dentro. Imos presentar esta iniciativa estes días, e bueno, xa con carteliños, con información, e xa imos señalar onde se ten que anotar a xente. Vais a ter que anotar na oficina de turismo, que xa facilitaremos o teléfono, e máis no correo de turismo tamén, do Concello de Arzúa. Bueno, estos son algunhas dos traballos de recibir e de que o turismo se forme parte da xente que recibe, pero tamén Arzúa quere presentarse en diferentes feiras e demais. Ven unha moi importante, como é a de Silleda, Arzúa vai estar. Por suposto. Levamos varios anos estando, hai un par de anos non estivemos, porque fora o tema de, por motivos
axenos a organización, cando hai o tema das eleccións, hai 2 anos, entonces tuveramos así un parón nese momento, porque non nos dera tempo de organizar, por motivos que non son axenos, vamos. Sí. Pero bueno, que estamos, bueno, quero yo agradecer tamén os da feira de Silleda, os organizadores que con Arzúa estánse portando de maravilla. Somos prioridade porque, bueno, saben que realmente en Arzúa, bueno, pues interesa o turismo, desde logo. Este ano imos ir, vai haber moitas novedades. Pode adiantar algo das novidades? Pois sí, sí, por suposto que sí. Este ano vai estar, por suposto, no noso stand, que sempre é o máis concurrido. Somos damos un punto, damos fe. É o máis concurrido. Bueno, este ano van estar os rapaces de Ericamel facendo, que por primeira vez están moi ilusionados, porque claro, nunca foran. Bueno, temos que presentar os nosos produtos, que aparte do queixo, por suposto, é o mel. Claro. O mel, entonces van ir os rapaces van facer catas de mel, bueno, van estar dentro do stand do noso concello, por suposto. Vai estar Mama Teresa, vai haber degustación de todos os produtos de Arzúa, vai ir Carmela de Galmesán tamén, bueno, Calmesán, sí. Vai haber produtos de Verbas da queixería Barral, e temos unha sorpresa. No recinto vai estar representando a Arzúa un cociñeiro, un chef, que é Diego Mato, que pronto vai estar, vai abrir o seu restaurante en Arzúa. É do grupo Casa Nené, non? Sí, vinculado a Casa Nené. Estuvo traballando en Casa Nené, sí. E agora vai montar, pues eso, o seu propio restaurante. Mira que ben. Entonces, bueno, supoño que según non vai abrir o restaurante hasta ahora mismo, entonces, sí. Bueno, unha incursión que fai aí. Vai hai unha excursión. A Semana Verde de Silleda, importantísimo, está chegando xa nos vindeiros días. Estaremos ali presentes, por suposto, cos nosos micrófonos para contar todo o que dá de sí esa feira e tamén do papel do Concello de Arzúa. Claro, despois, xa estamos en primavera, xa chega o verán. Como dinamizamos? Como facemos que a xente de Arzúa saia e que nos visiten? Que actividades ten Pois pensado mira, desde o Concello de Arzúa tamén imos ter outra novidade, que van ser visitas guiadas, pero polo propio pobo, polo propio casco urbano, porque nós tamén temos historias, temos lendas, e temos moito que contar no tema da nosa historia de Arzúa. Vai haber, o sea, rutas guiadas polo propio casco urbano, sí. E tamén van a empezar no mes de xullo. Igualmente tamén seguiremos con o noso bus turístico, que foi totalmente un éxito. Un éxito total. Este ano vamos facelo un mes máis, e vai ser no mes de xullo, agosto e setembro. 3 meses, un bus turístico. Un bus turístico que o ano pasado funcionounos de maravilla, polo tanto, imos seguir con esa actividade, que non só vai xente usa o servicio, xente que ven facendo o camiño, nin turistas, o está facendo tamén moita xente da Arzúa, da comarca. Coñecer a... Sí. A xente... damos por feito que o peregrino, que en moi poucos concellos atópase con actividades para eles, e demais, pero bus turístico que está moi solicitado polos peregrinos, pero tamén xente da contorna. Da contorna, da comarca de Santiago, ven, eso, as proceso para ir no noso bus turístico, que temos un percorrido que é a Fervenza das Hortas. O tema é que en 2 horas e media resultanos un pouco difícil facer máis recorrido. Entonces imos facer exactamente como o ano pasado, que nos resultou además era, moi reclamado ese tema, e imos ir a Fervenza das Hortas, o Enredo de Abelleiro, e logo pola Fonte Santa. O técnico de turismo vai explicando, porque nós tamén temos historia. Temos no percorrido, temos o Pazo de Brandeso, que, ali escribeu Valle Inclán, por exemplo. A Fonte Santa, por suposto, e, vai ser os xoves, os mércores e os xoves de cada semana, a partir do mes de xullo. A partir do mes de xullo. Pois esas guías, oye, que interesante. Está moi de moda o Sesión Vermú, o Tardeo. Algo me comentaba, intuía na última conversa que tivemos. Vanse materializar? Sí, queremos facer... Estamos co proxecto, un tardeo, seseos vermús,
por Arzúa, pero queremos incidir tamén un pouco que segurísimo que lle vai gustar moita xente os tabernas do noso rural, porque nós temos tabernas no noso rural, nas nosas parroquias, Que que ainda bonita palabra, taberna. Sí, que aínda sirven de, bueno, de tertulias, de xuntanza, esas típicas tabernas que unhas non, pero moitas outras aínda gardan ese aroma cando chegas de mezcla de sabores, de olores. Bueno, pues vamos facer o viño en pipo, esas cousas. Esas cousiñas, imos intentar pues activar ese que tamén é dese xeito activamos pois o noso rural, porque o noso rural tamén ten moito que decir, e bueno, é unha forma pois de que a xente pois volva un poquiño as tabernas esas que tanto nos encantan, e bueno, faremos algún tipo de actividade porque é unha iniciativa. Estás pensando de dinamizar as tabernas e que a xente volva a entrar nas tabernas máis alá dos habituais, non? Máis alá do casco urbano, que interesante. As tabernas, a dinamización tamén, no plantexamento o día a día das áreas, porque vostede leva as áreas de turismo, leva as áreas de comercio, por certo, multitudinario con a ECA, coa Asociación de Comerciantes Empresarios de Arzúa, ese desfile foi multitudinario. Eu quero aproveitar para darlle, bueno, pues a noraboa desde aquí a ECA, pois foi a verdade un éxito, tuvo moita visualización. A mí o que me chamaba a atención é que toda a xente dos comercios, non só xa non falo dos comercios, senón da xente que colaborou, dos modelos que parecían auténticos profesionales. Parabéns a ECA por ese éxito, porque era a segunda ou terceira edición que se facía. Era segunda. Por eso, que ao final coa segunda edición xa ter esa repercusión é importante. Tamén leva obras no casco, hai varias obras entre elas a Fraga do Rei, ese proceso, esa nova fase de humanización, se se quere chamar así, da Fraga do Rei, e tamén a Praza de Anaquiro. Sí. Que máis hai por aí? Calexa, ahora mismo estamos en obras, na Fraga do Rei. Canto queda para rematar esa obra? Eu creo que nun mes posiblemente estexa xa rematado. Nun mes e medio, máis ou menos. A Calexa, xusto empezamos hoxe, están ali empezando a traballar. Si, arrancando esas obras. Sí, porque facemos a parte do proxecto que xa estaba feito, levase a cabo outro proxecto para facer un paseo, vaise poñer dirección única. Vai ser unha rúa de edición única. De edición única. Sí, porque era o único xeito de que quedara máis amplio. O sea, unha beira rúa un pouco máis ampla e un carril. Claro, vai ser, exacto. E dese xeito podemos facer pois un paseo para ir dun lado ao outro. Eu quero agradecer aos veciños porque en ningún momento puxeron ningún problema, están de acordo que a iniciativa, porque, bueno, é ben para todos. E o Parque de Anaquiro. O Parque de Anaquiro que tamén está, nun mes tamén estará rematado, menos mal, porque é un convenio que se firmou ca Diputación xa na outra legislatura, e, bueno, tuvimos inconvenientes por documentación, o tema burocrático sempre é un problema, bueno, supoño que tamén en breve xa se rematará. Outro día, igual non hai ese problema no Concello de Arzúa, pero bueno, outro día estivo aquí, onte estivo aquí o alcalde do Concello do Pino, Manuel Taboada, moi crítico con varios asuntos, entre eles o transporte interurbano, que conecta, en este caso, a liña de Bombús Lugo con Santiago de Compostela, con moitas incidencias preocupantes, xente que non chega ás clases, aos exames, xente ao traballo. Ocurre, porque me decía que xa vende atrás o seguinte concello é Arzúa, por eso yo pregunto se en Arzúa teñen esa mesma problemática. É tanto que temos. Por suposto, a xente está protestando continuamente no Concello. Nos xa mandamos reclamacións á Xunta de Galicia por este tema para que... Tamén, pero xa mandamos estas reclamacións porque é que incluso houve recollida de firmas e demais, pero xa te estou falando de hai 3 anos, 2 anos, porque é unha problemática. Reduciron líneas, reduciron moitas líneas, moitos trayectos,
moita xente vese traballadores, que aquí hai xente en Arzúa, no noso concello, que se desplaza a Santiago, non só estudiantes, senón moita xente que ten que ir ao hospital por probas médicas, xente que vai traballar a Santiago e non leva o seu coche e vai no seu bus, por verse nunha problemática pois bastante acentuada, porque é por encima. Pasa algún momento especial, sobre todo a primeira hora da mañá, entendo. Pasa a primeira hora da mañá e pasa ao longo da tarde. Tamén. Porque témonos que dar conta que Arzúa, igual que o Pino, é un punto estratégico do Camiño de Santiago. Entonces, moitos peregrinos, moitísimos peregrinos que están no seu dereito, o lembrábamos onte e o lembramos que hoxe, están no seu dereito, transporte público. vas a Santiago e volven no bus. Entonces, moita xente non pode nin coller o bus. Reduciron desde hai uns anos para aquí, a última concesión que se fixo a un bus, reduciron enormemente o número de líneas, número de paradas. Este tema é preocupante porque sí que o vimos reclamando desde o Concello desde fai anos xa. Non é agora. Son recollida de firmas, fala de reclamacións que fan a nivel particular os concellos. Pode haber unha reclamación conxunta? Nos unímonos a, bueno, o alcalde do Pino tamén. En Melide, sabes se é a mesma situación en Melide? Sí, é que ten que ver a mesma situación. Pero igual se cabe máis os dos concellos o Pino. Antesala de Santiago. Antesala de Santiago é máis problemático. Porque somos a antesala de Santiago, entonces está hai días, sobre todo nos meses de xullo e agosto, que hai colas que chegan nas paradas de autobús que ao mellor estou falando de colas de 20 metros, que non dá entrado a xente po autobús. Un reforzo dende Melide, como dicía o alcalde, sería unha posible solución, sobre todo en momentos puntuais, onde hai máis Está claro que dende Melide, digo por inicio de provincia, que pode ser algunha solución teríamos que tomar en canto a isto, e a Xunta ten que tomar unha decisión en canto a isto, porque é unha problemática que nos afecta negativamente aos concellos, porque os peregrinos, xa falo dos peregrinos, importantes son os nosos veciños e veciñas, por suposto, pero os peregrinos que non teñen un medio para desplazarse, pois temos un problema, porque igualmente poden facer outros camiños que sí que teñen outros transportes máis viables. Entonces é un problema para o camiño francés e para o camiño de Santiago en sí. Estamos para os veciños e veciñas, como apuntaba, claro, eso xa se dá por feito. Eso xa se dá por feito, que é un problema pero serio. Entonces eu tamén lle reclamo e unome a Manolo, o alcalde do Pino, que a Xunta ten que tomar medidas, pero urxentes, que además agora pues xa estamos en pleno auxe do Camiño de Santiago. Sí, está claro. E aparte con temporada alta, que se suele decir, a partir de agora. Begoña Balado, que falamos de un sinfín de asuntos que se nos vai esgotando o tempo. Algo máis que engadir? Algo máis que non quere deixar a ocasión de falalo? Simplemente darvos as gracias por convidarme unha vez máis. E tamén, hoxe é o día 20, que se me acaba de... Hoxe é o día da Abella, ademais. Mira. O Día Internacional da Abella. Nós temos moito que decir en Arzúa, porque é unha das nosas. É que, concelleira, o queixo parece que solapa a outras moitos atractivos que ten Arzúa. O mel é un dos produtos que Arzúa tamén está a vanguarda. En produción, en amosar o traballo dos apicultores. Incluso a Asociación Galega do Mel ten a súa sede en Arzúa. Efectivamente, que, cuidado. Que por algo... É que o queixo ten tanto nome e renome, pero un queixo con marmelo e con un pouco de mel. Bueno, pues vamos, que o mel tamén é un produto. Pois eu quero aproveitar. Se sinto orgulloso Arzúa. Moi orgullosos, por eso eu quero aproveitar para darlle a noraboa por, bueno, a todos os nosos produtores de mel, que en Arzúa sí que temos. E temos un museo do mel que é unha das rutas do noso bus turístico. E, bueno, quero darlle tamén as gracias a Amparo, que é a organizadora. Amparo. Un saudiño Amparo, que amiga, ademais. Pois nada, sábado, Ruta BTT, sendeirismo, rutas guiadas, sesión vermú, tardeo, festa, diversión, por suposto, obras que poñen a vanguarda o Concello de Arzúa, e cun comercio moi rico, que organiza actividades que teñen o aplauso e o respaldo de toda a cidadanía e tamén, por suposto, do Concello. Gracias, Begoña. Moitas gracias. Ata a próxima. Gracias.